Ben, pois este vídeo é para demostrar as posibilidades que ten un software como Google Earth pois para facer simulacións astronómicas que nos permiten pois relacionar, digamos, o territorio con determinados fenómenos pois vinculados ao Sol e a incidencia e o impacto da luz. En este caso escollimos esta historia que nos contou o señor Domínguez da Porto Caramiñal arredor do mosteiro da Miserela e a súa demarcación e dice un mosteiro no que son as sombras a incidencia da luz a finais de setembro, é dicir, no momento no que se produce a transición entre o verán e o outono, son as sombras de determinados penedos as que definen o couto dese mosteiro, é dicir, o territorio que era propio dese mosteiro. Así que imos a ver como funciona. Aquí o que estades vendo é o Barbanza, é dicir, a comarca do Barbanza, neste caso a orientación é o que está, digamos, ao norte está aquí á dereita, o fixen así para que fora máis fácil de comprender. E imos a chegarnos ao Canón do Río Pedras, que é onde o señor Domínguez nos falou desta historia. Aquí vedes o Canón do Río Pedras. Aquí xusto no centro é onde está a confluencia dos ríos Pedras e Misarela, que é onde se atopan as ruínas do mosteiro franciscano da Misarela. E en este momento, na nosa simulación, son as 2:40 da tarde do 27 de setembro deste ano. É dicir, estamos adiantándonos no tempo para ver o que ocurre pois a finais de setembro, que era cando o señor Domínguez nos conta que sucedía este fenómeno. Si agora me chego un poquinho máis para ver un pouco máis en detalle o canón do río, que vedes que é moi estreito, efectivamente é moi fácil que o sol demarque moi facilmente o que son as sombras dentro deste lugar. Vou avanzar, son as 2:40 da tarde, como dicía, e imos facer avanzar un poquinho máis o tempo, non? Vemos que a partir das 3 da tarde a incidencia das sombras empeza a ser moi grande e, efectivamente, o que nos contaba o señor Domínguez, cando menos é real desde o punto de vista físico. É dicir, aínda que non sabemos que penedos estenden estas sombras, na simulación xa ás 5:10 da tarde e según vamos avanzando o día, vemos que a beira oeste do canón do Río de Pedras queda totalmente ás oscuras, mentres que a beira leste, que é, curiosamente, ademais, onde está o mosteiro, é dicir, o mosteiro escolleron perfectamente onde poñeron para recibir un poquinho máis de luz, a beira leste está perfectamente iluminada. E vai a seguir así, pois, hasta as 6:20 da tarde, máis ou menos, que estos empezan as sombras a ser moitísimo máis grandes. Entón, vemos que hai unha correlación entre o que o señor Domínguez nos contaba efectivamente a incidencia da luz do sol. Se agora nos achegamos e nos imos á vista chan para ter unha visión máis aproximada como el percibiu este fenómeno, imos ver, vamos a ver, aquí vedes, isto é o mosteiro da Misarela, e aquí está a antiga ponte medieval da que el nos falaba de que había que chegar a esta ponte e avanzar un pouquiño no río para situarse nunha pedra específica que non sabemos cal é, situarse nesta pedra específica e a partir de aí mirar, non? Entón, é o que vamos facer. Esta é un pouco a vista que se ten desde ese lugar. Estamos outra vez, son as 2 da tarde, se probamos avanzar, insisto, estamos en setembro, simulando en setembro a incidencia do sol en setembro, probamos avanzar e efectivamente vemos que coincide o que nos estaba contando el. É dicir, hai unha serie de pedras nas zonas altas desta ladeira do Monte da Curota que efectivamente se van prolongando, prolongando, prolongando. Bueno, pois a tradición o que di é que esas prolongacións, esas pedras que provocan esa sombra son as pedras que delimitaban as propiedades dos monxes que vivían en este lugar, non? Entonces vemos que de alguna forma o software nos permite xogar e entender algo das bellas lendas que moitas veces apenas quedan no registro escrito e que conseguimos atopar casi prácticamente de casualidade con moita fortuna.